Vai procurar o Goberno local unha solución consensuada coa veciñanza del Viña afectada polo antigo parque ofimático? Pois, señor Jorquera, sí que desde o Goberno municipal levamos, alo menos desde agosto-setembro de 2020, de maneira formal, traballando para acadar algunha solución razonable neste ámbito del Viña afectado polo ofimático. Grazas. Comezo no primeiro ano de mandato dos trámites para a desafectación ou a procura de solucións urbanísticas alternativas consensuadas coa veciñanza del Viña afectada polo parque ofimático. Señor concelleiro, imagino que vostede pensa que os acordos hai que cumprilos. Nos, dende logo, sí, e acabo de dar lectura textual a un punto incluído no acordo de investidura asinado entre os grupos municipais do PSDG, PSOE e o BNG. Xa non podo pedirlle, lóxicamente, que cumpre este compromiso no primeiro ano de mandato, xa choveu, mas si lle pedimos que cando menos o faga no ano e medio que resta. As persoas afectadas reclaman unha solución ao problema urbanístico e unha solución ao problema das cotas de urbanización. Nas reunións da mesa do ofimático esbozouse unha posible solución urbanística que mesmo chegou a plasmarse por escrito e enviárselle ás persoas afectadas. Mas non houbo unha nova reunión da mesa na que as veciñas e veciños puidesen resolver dúbidas ou contrastar se había algunha posibilidade de negociación. Tamén, nas reunións da mesa, falouse da posibilidade de permutar os dereitos de edificabilidade polas cotas de urbanización, mas nada se avanzou. O Grupo Municipal do BNG solicitou en maio deste ano unha nova reunión da mesa do ofimático na que estivesen presentes todos os cadros técnicos necesarios para procurar solucións e resolver todas as dúbidas. Pero o Goberno municipal contestou que a guía para a reordenación urbanística dos terreos da marxe dereita era a única solución posible e que, como fora rexeitada pola veciñanza, non había lugar a falar. As persoas afectadas negan que fose exactamente así, mas, en calquera caso, que entende vostede por solución consensuada? Se hai dúbidas ou hai puntos de discrepancia, haberá que seguir falando para intentar resolvelos. Na mesma contestación dice textualmente: compre continuar na búsqueda de alternativas que fagan viável o pagamento das cotas de urbanización que restan por xirar, polo que se convocará unha nova reunión da mesa para analizar este aspecto. E ningunha cousa nin outra. A mesa non foi convocada. Leva dende outubro do ano pasado sen reunirse. E mire, sabemos que tiveron unha reunión en urbanismo pasado día 27 que as persoas afectadas precisamente para aclarar dúbidas. Por lo tanto, a nosa petición é que eso teña continuidade e se convoque formalmente a mesa do parque ofimático. Pídolle que teña en conta de que estamos a falar de persoas que foran incluídas no desenvolvemento do polígono, convertidas a forza en promotoras e obrigadas a pagar cotas de urbanización inasumíveis cando o seu único desexo era seguir vivindo nas súas casas. Cúmprense xa 9 anos dende que o Concello da Coruña desafiuzou unha familia para botar abaixo unha casa e máis un taller que ademais era o seu sustento para non construir nada ali. Por iso, insisto, pedimoslle que convoque a mesa, pero sobre todo que dialogue e negocio. Niso consiste en buscar unha solución consensuada coa veciñanza. É unha cuestión de xustiza. Moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Señor Díaz Villoslada, ten a palabra. Sí, señor Jorquera, e en eso estamos, como saben, porque facía referencia a unha última reunión que tivemos con veciñas do ámbito del Viña afectados polo ofimático, non? Me lembraba, e a tiña aquí de diante, precisamente esa carta que eu lle remitira aos grupos municipais e ao Grupo Municipal do BNG o pasado mes de maio deste ano ante a insistencia de seguir traballando en estas solucións. E eu nesa carta sí que lles decía que nos puxéramos encima da mesa despois daquelas dúas reunións que celebráramos a primeira o 29 de setembro e a segunda o 29 de outubro de 2020, encima da mesa aquela guía de traballo para buscar esta solución, pero sempre tendo en conta unha premisa de partida, que eu prefiero ser sinceiro e claro de partida para que non existan logo equívocos, que era que ese mecanismo non tiña en conta precisamente a posibilidade de desafectación dese punto concreto do que é o polígono ofimático, actualmente chamado Barrio de Suxán, pero como instrumento urbanístico polígono ofimático, non? E eu nesa carta lles decía que os
os veciños, aos poucos días, rexeitaran esa guía de traballo, ese mecanismo que propoñíamos e que foi e sigue sendo o único que legal e urbanísticamente se está encontrando por parte do equipo técnico da Concellería e que, polo tanto, se rexeitaba ese mecanismo, se non desafectábamos e se non había propostas alternativas por parte de ningún dos grupos municipais, era difícil seguir avanzando. Pero, en todo caso, e é certo, veciñas da parte del Viña sí que se puseron en contacto con nós e a pasada semana, exactamente como usted decía, o día 27 de outubro, e está ben que esteamos todos informados do que facemos, porque non hai nada que ocultar ni nada oculto, tivemos unha nova reunión na que nos pedían clarificación sobre esa guía de traballo para ese proceso de reversión inversa, por decirlo dunha forma un pouco enrevesada, pero que técnicamente a calificación que lle encontrábamos. En esa reunión fixemos unha serie de explicacións e quedamos en analizar e calcular como serían as posibles compensacións entre parcelas de orixe e parcelas de resultado neses procesos de reparcelación. E en eso estamos. Estamos tratando de clarificarlles esta situación, de facer os correspondentes cálculos. Este mecanismo, como sabemos, consistiría nunha modificación do plan parcial co gallo da adaptación dos proxectos de execución previstos por parte da demarcación de estradas do Ministerio de Transportes para Alfonso Molina e operaría, como decía, como unha reversión desa reparcelación que estaba prevista, podendo restituirse, como se establece no documento in natura, as propiedades achegadas á reparcelación en troques das correspondentes parcelas de resultado. Ben, estes cálculos son os que estamos facendo. Teremos novas xuntanzas cos veciños, cas veciñas, que están, lóxicamente, preocupados por esta situación, polas cuotas de urbanización que restan por xirar a partir da adxudicación que actualmente está en marcha das obras de remate do polígono, para tratar de buscar esta solución. Eu creo que é unha proposta de traballo, sinceramente, a única que encontramos desde a perspectiva máis legal e urbanística. Se hai outras, sí que solicitaría aos distintos grupos que nos fagan chegar, pero seguiremos traballando para buscar esta solución, que non é fácil, porque levamos, eso, como decía vostede, preto de 10 anos con esta. Remato, señor presidente, e trataríamos de buscar esta solución o máis consensuada posible. Gracias.